Que tal? Moi boas tardes, moi benvidos a Conexión Galicia nun momento moi especial polo pasamento do Papa Francisco. Onte, luns, ás 10:15 da mañá, recibíamos unha breve mensaxe do Vaticano que dicía que o Papa Francisco ás 7:35 regresara á casa do Pai. Un Papa que non deixou indiferente a ninguén ao longo de todos estes anos, o primeiro Papa xesuíta, o primeiro Papa hispanoamericano da historia, un Papa sempre achegado aos máis desfavorecidos, e un Papa tamén con tintes progresistas, pero que soubo tamén atender a tradición da Igrexa Católica. Del e de moitos temas máis falaremos hoxe aquí en Conexión Galicia, cando pasan xa das 6:30 se nos seguen en directo, e saudamos xa os nosos convidados. Hugo Pereira, xornalista de Diario, como estás? Un placer estar aquí con vos, como sempre. Que tal as vacacións? Bueno, pois a verdade é que menos intensas que as semanas habituais, pero seguindo traballando, un poquinho de tempo de lecer, pero bueno, aquí sempre hai que estar ao pé da noticia, porque tamén sucede noticia en Semana Santa. Tamén. Efectivamente. Javier Casqueiro, moi boas. Hugo siempre trabajando. Siempre. No como otros que nos hemos cogido unos días. Bueno, colliches días. Cogí unos días. Traicioné a Galicia, además. Me he ido a Canarias, pero en Canarias también tenemos muchos gallegos. Sí, é verdad. Sí, é verdad. E tes boa cor, que iso é importante. Luis Ventoso, xornalista del Debate, que tal? Que tal? Moi ben. Vacacións tamén ou non? Sí, por suposto. Sí? Sí. Bueno, pasache pola terra. Sí, fun a Coruña, tropical húmedo, moi ben. Bueno, moi ben. Paula Chouza, xornalista del País. Moi boas. Tempo de lecer tamén? Tempo de lecer toda a semana, ademais. Que ben. Tamén fun a terra. Así que non hai que ixa comín moi ben. Ben. Se come sempre na casa da nai. Que ben, que ben. Bueno, como dicía, falaremos hoxe do Papa Francisco, e a primeira pregunta que lles quero facer aos nosos convidados, Hugo, que legado nos deixa? Bueno, creo que un legado de reforma, de al menos impulsar unha reforma. Eu creo que non concluiu todo o que quería reformar o Papa Francisco. Creo que queda reforma aínda por adiante, pero puxo en riba da mesa temas que eran sensibles tamén para a propia Igrexa, non? Dende o tema da pederastia, como o tema, digamos, bueno, pues, o acercamento tamén aos homosexuais, ao colectivo LGTB, cal eu creo que impulsou unha reforma, non concluiu toda a reforma que quería impulsar o Papa Francisco, e agora a pregunta será se continuarán con esa senda reformista ou se, ao contrario, pues veremos un retroceso nesa reforma que iniciou o Papa Francisco. Se verá que nos depara o futuro, non? Javier, pensas o mesmo? Quedou a medio camiño? Sí. Yo creo que sí. A ver, ahora lo lógico es que haya mucha gente glosando las alabanzas y los logros han sido muchos. Ha habido una conexión, es verdad que ha habido una conexión por parte de este Papa más con la calle y con los desfavorecidos, que en general la Iglesia Católica, el cristianismo, todos los papas tienen que estar preocupados por eso, pero él ha tenido una conexión especial. Pero es verdad que en algunos avances, sobre todo al principio, algunas reformas que parecían que iban a ir más deprisa, nos hemos quedado al final con la sensación de que no le ha dado tiempo, vamos a decirlo con esa expresión buenista, ¿no? Que no le ha dado tiempo o que no ha podido culminarlo. Por ejemplo, la integración de la mujer en la Iglesia Católica acorde a los tiempos que estamos ahora mismo, o el tema de la homosexualidad, de la integración también de los homosexuales. Ha habido proclamaciones de él en favor de no juzgarlos, de no tenerlos marginados, pero luego la situación también ha habido ciertos pasos atrás. Bueno, te quedas con una frustración de que seguramente este Papa podría haber hecho más. Vale. Que pensas ti, Luis? Penso que é moi divertido. Ti canto entras nun clube de fumadores de puros, non podes chegar ali e dicir, bueno, gustaríame que aquí non houvese humo, non? Entón pasa moito que a Igrexa Católica, que xente que non é católica, é a que aboga polo cambio da Igrexa Católica, que non pode cambiar, porque os católicos consideramos que a obra de Dios ten uns principios que son intocables. Entón, isto que pasou co Papa Francisco, fixeronse unhas ilusións desde os que non son católicos de que tiña que cambiar todo, e non pode cambiar nada. Entón, foi un Papa lampedusiano. Todo tiene que cambiar para que nada cambie. Ao final do día, todo quedou intacto. Eu creo que o maior encanto del foi o aspecto pastoral de crego a pé de rúa, de proximidade da xente, humildade. Claro, tamén o tiña moi difícil porque viña detrás de uns auténticos colosos. Montini foi un intelectual impresionante e un crego que, sendo mozo, salvou a moitísimos xudeus facendo unha película, Vittorio de Sica, que non acababa nunca, que tiña 3.000 extras xudeus durante a ocupación alemana. Juan Pablo I, aquilo xa foi algo increíble, incluso na caída do comunismo. El viña detrás do intelectual Ratzinger, entonces tiña o reto moi arriba, non? Moi alto. Lampedusiano, gustoume moito cando escoitei, cando lín hoxe ese termo, cando lín a túa crónica. Paula,
Eu creo que unha das aportacións que tivo foi un discurso moi diferente ao dos anteriores papas, efectivamente ese discurso abrazando o cambio climático, poñéndose de lado dos migrantes e, digamos que, facendo todo o contrario o que a ultradereita está a promover agora mesmo en todo o mundo. De todos os xeitos, é certo que esa axenda reformista quedou a medias, é certo que foi moi progresista nestes aspectos, moi conservador, como dicía Casqueiro, no tema das mulleres, apenas nomeou a mulleres a postos de relevancia, e logo hai unha sensación tamén de que, de alguna forma, se branqueou a súa figura. Había un artigo hoxe moi interesante no País da xornalista e escritora Leila Guerriero que falaba de algunhas frases que pasaron a historia e que foron debidamente ou indebidamente editadas, como, por exemplo, cando dixo nunha entrevista ser homosexual non é delito, é unha condición humana, e a frase completa era non é delito, pero si é pecado. E logo tamén no ano 2010 foi, sendo arzobispo de Bos Aires, foi moi contrario ao matrimonio homosexual, efectivamente aí tampouco cambiou nada na Igrexa, pero bueno, é certo que os modos foron moi distintos, el tamén entonou o mea culpa e pediu perdón polos abusos da Igrexa, de feito combinou aos obispos españois e en outros países que fixeran algo, non? Cousa que aquí en España tivo que facer o Congreso, pero bueno. Claro, pero aí, por segunda, volvemos ao do vegetariano que quere entrar nun club de chuletóns, e que a Iglesia Católica ten nos seus principios que a homosexualidade é pecado. O Papa Pecado, non, é que non pode decir outra cousa, é que o que di a religión católica, que non te gusta, faste outra cousa, pero o Papa é que non pode decir outra cousa. Entón, reprocharlle a un Papa católico que di que a homosexualidade é pecado é como se reprocha que di que matar é pecado, que a codicia é pecado, tamén di que o adulterio é pecado, pero que o cristianismo católico é así. Entón, o Papa non pode estar para los tiempos, ¿no? De hecho, lo están diciendo muchos de los cardenales, no lo dicen los veganos de España, lo dicen cardenales de la Iglesia Católica. ¿Cuál? Hoy mismo he escuchado a Omeya, por ejemplo, diciendo que la homosexualidad no es pecado. Escuchando que la Iglesia se puede adaptar a los tiempos. Pero eso non é o que digo, pero non pode cambiar os mandamentos. Si termino la frase, a lo mejor lo entiendes, lo que quiero decir. Quiero decir que una cosa son los evangelios, y luego están los concilios, luego están las encíclicas, y luego está la adaptación a los tiempos. Y yo creo que una cosa que se le puede pedir a la Iglesia es que sea acorde a lo que estamos hoy viviendo en la sociedad española y la sociedad mundial. A lo mejor no hace falta que la Iglesia diga en un pronunciamiento que está a favor del aborto, la eutanasia y los homosexuales, como tú estabas planteando seguramente de una manera caricaturesca, ¿no? Sino simplemente que se adapten un poquito a la sociedad en la que viven, que yo creo que es lo que está planteando mucha gente. Pero que a reforma que impulsou o Papa Francisco unha reforma máis ben a nivel institucional, por así decirlo, a nivel igrexa, non a nivel de valores. É dicir, os valores, efectivamente, o eres cristiano e comulgas cos valores, ou non eres cristiano, me refiero. Os valores son non ao aborto, non a eutanasia, non a homosexualidade, é dicir, porque esos son pecado. Entón, podes comulgar ou non podes comulgar cos valores da Igrexa. Y luego puedes no perseguir determinados comportamientos, por ejemplo, claro, exacto, como hacía la Iglesia hasta hace poco. Pero eso é reforma xa, digamos, de Igrexa a nivel institucional. Por exemplo, falar no idioma dos xóvenes, que eu creo que é, digamos, unha das reformas que levou a cabo tamén o Papa Francisco. É dicir, estar rodeado de xóvenes, pero entender tamén os xóvenes, falar o idioma dos xóvenes, saber comunicar tamén aos máis xóvenes. Eu creo que tamén é unha das reformas, non unha reforma dos valores, porque non se pode reformar os valores da Igrexa, os valores que levan históricamente en riba da mesa, ¿no? Pero sí que se pode reformar, por exemplo, na Cidade do Vaticano, é dicir, pues, introducir en postos de mando as mulleres. As mulleres. Eso non o proíbe os valores da Igrexa, evidentemente, pero sí que é unha reforma que impulsou o Papa Francisco, que eu tamén creo, como decía antes Javier, que quedou a medias e que, dende logo, foi un tanto conservador nesa reforma, por así decirlo, ¿no? Fíjate, Fueron 13 años. Fueron 13 años. Hay una cosa que no es menor. Hasta hace nada, y lo puedo certificar, por ejemplo, con el informe que hemos hecho nosotros en el periódico El País, desde el año 2018 hemos formado un equipo de investigación para el tema de los abusos en la Iglesia, y la Iglesia no tiene, ahí no hay cuestión de valores o no valores, es lo oculto o facilito la investigación, reparo a las víctimas o miro para otro lado. Y tú, efectivamente, con Ratzinger ya empezaron, esto no empieza con Francisco, ya venía de antes, con una cierta, digamos, condena de lo que estaba pasando de manera bastante evidente en la Iglesia, pero que se miraba para otro lado, se ocultaba, pero con este Papa, bueno, pues ha acogido, por ejemplo, lo que no hizo la Iglesia Católica, que apartó ese informe que le entregamos. El Vaticano cogió ese informe, lo ha intentado impulsar, se han hecho cosas, se pueden hacer cosas, aunque los valores sean los mismos. A mí me entristece moito que o día que morreu o Papa, todo que se lembra del son os abusos
que se non aceptou o matrimonio homosexual. Eu creo, o último discurso que fixo, que estaba ali morrendo en directo o domingo pola tarde, Pascua da Resurrección para os católicos, por demais era o día das ovellas negras, non sei, pois ali dixo desarme, acorde á doutrina evangélica de non a guerra, dixo respeto aos inmigrantes porque hai que acoller ao próximo, e dixo que está pola cultura da vida e contrario ao aborto e á eutanasia. Que mal ten? E que é un líder espiritual, e que estamos todo o día medindo a un líder espiritual que a politicaría barata. En canto ao famoso informe, home, estaría moi ben que fixerades un día o informe completo de cantos abusos hai nos profesores de gimnasia, nos campings, nos boy scouts, porque dá a estadística daba, a estadística, o informe serio que hai, daba que os abusos da Igrexa eran residuais no conxunto da sociedade, non chegaban a 1%. Entón, convendría tamén que fixerades informes dos problemas que hai nos seos das familias, que é onde son a maioría dos abusos, dos boy scouts, insisto. Quero ir ao futuro agora, porque estaba falando antes, Hugo, precisamente de que camiño se vai seguir agora. Pois resulta que boa parte dos cardenais que van elixir o vindeiro Papa pois foron nomeados polo propio Papa Francisco, preto dun 80%. Estamos falando dunha transición tutelada? Bueno, haberá que ver, porque nestes casos adoita haber sorpresas, non? Os nomes que xeralmente sonan con moita forza, moitas veces acaban como cardenais, igual que estaban, vamos. É certo que o peso de Europa e de Occidente se reduciu neste colexio cardenalicio, pode ser que haxa nomes que xurdan de outros continentes e doutras culturas. De entrada, pois, o que dicía Hugo, haberá que ver se opta por unha cuestión continuista. Parecería non que sí, se o 80% pois foi nomeado polo Papa, parecería como porcentualmente o máis lóxico, pero non sei se sempre estas cousas obedecen a lóxica ou hai auténticos xogos de movementos e conspiracións antes do propio cónclave. Isto ao final non é política, porque a veces, decía antes Luis, non tendemos a pensar e analizar isto en cuestións como se fueran partidos políticos, non? Están os conservadores, están os progresistas, non? O sea, o que aprendeu o Papa Francisco foi unha reforma, que non, pero non nada progresista, me refiro, é dicir, cos valores da Igrexa, que non se pode mover os valores da Igrexa, insisto, os valores da Igrexa ou os compras ou non os compras, pero son os que son, a partir de aí, pues, poden facer certas reformas. Pero isto de ver este xogo entre progresismo e conservadurismo, eu non o vexo así. Bueno, parece que se al final o Papa Francisco pues, nomeou a maioría dos cardenais que teñen agora que nese cónclave elixir ao seu sucesor, pues parece bueno, que continúe con esa línea reformista que non progresista. É dicir, eu insisto en non calificar aquí a conservadores e progresistas. A Igrexa é o que é, non é un partido, digamos, non é unha institución de goberno como tal, non son políticos e non hai partidos políticos dentro da Igrexa. Veremos, eu que considero que, bueno, que o sea, todo apunta a que quen poda sair non continúe esa liña reformista do Papa Francisco. Es decir, está falando, digamos, deste cardenal africano que parece que non sigue a liña continuista. Se está falando... Fíxate, es un elegido. Eu creo que vai, decir, eu aposto polo cardenal, digamos, africano, que parece, ou está falándose tamén do asiático. E parece que ambos os dous non son da liña reformista do Papa Francisco, pero bueno, eu insisto, non sei, non son experto en materia eclesiástica. Varias cosas. Yo no soy vaticanólogo. Hace muy pocos días éramos expertos en aranceles, hace poco de la lana, ahora en Vaticano no, yo no lo soy. Pero yo sí quiero matizar el tema de lo del Papa como líder espiritual solamente. No digo que no lo sea, por supuesto es el líder de la Iglesia católica, la cristiandad, etc. Pero yo creo que es algo más, y es evidente que es algo más. No estamos hablando de todo esto, no estamos ocupándonos de medio, me parece que no llega ni a medio kilómetro cuadrado lo que es el Vaticano, todos los medios de comunicación del mundo durante días y días y días, enviados especiales a la Plaza de San Pedro porque sea el líder religioso de una de las religiones que hay en el mundo. Estamos hablando de un líder internacional y claro que tiene pronunciamientos políticos. Y como tiene pronunciamientos políticos y sobre todo tiene influencia política, vamos a ver a todos los jefes de Estado, ahora hablaremos de quién va y quién no va, etcétera, claro que tiene influencia política. Entonces, desde ese punto de vista,
es verdad, los periodistas somos lo mismo que somos muy expertos en casi todo o en casi nada, también somos muy dados a poner etiquetas. Y es verdad que resumen las cosas, pero es que las etiquetas las ponen ellos. Yo estos días estoy escuchando a algunos de los cardenales, estoy escuchando a expertos vaticanólogos, que yo no lo soy, y ellos mismos hablan de algunos, porque tampoco es tan difícil. Si tú coges a uno de esos cardenales, uno de los africanos, que llega y dice que las mujeres tienen la única función en la vida, me parece que este no es africano, es holandés, tienen la única función en su vida es procrear, pues a lo mejor no es el papa más avanzado y progresista del mundo, o el cardenal... Javier, dixo, hai moito mariconeo no seminario. Pues yo digo, que te podía poner muchos... Textualmente, abro comillas, te podía poner muchos ejemplos. Quiero decir que cuando claro, nosotros hacemos eso, que lo hacemos con el Tribunal Constitucional, lo hacemos con el Consejo General Judicial, lo hacemos con todo, lo hacemos también con la Iglesia, porque resumimos pues, las posiciones que han tenido ante determinados temas. Y yo creo que en eso podemos hacer, con este juego que hacemos muchas veces de quinielas, hombre, pues hay cardenales, incluso en los que van a votar de la Conferencia Episcopal Española, hay algunos que son más progresistas y otros que no lo son. Entre Cañizares, que todo el mundo sabe cuáles son sus ideas, y el arzobispo de Barcelona, Juan José Omeya, pues todo el mundo sabe, y todos los que hemos seguido y vemos sus pronunciamientos, podemos etiquetarlos de alguna manera, siendo esto seguramente algo injusto. Luis. Bueno, impredecible tampouco tanto, porque, por exemplo, Francisco quedara de segundo no 2005. Sí. Ratzinger era como heredeiro natural xa de Juan Pablo II, non? E agora, de todas maneiras, tamén é certo que é imprevisible. Hai unha anécdota moi boa que me contou un de segunda man, que era amigo dun amigo papa. Antes do cónclave no que saiu, chamouno e dixo o amigo a Bergoglio: Jorge, vas a salir papa. E despois de sair, contaba o tipo que chamou uno xa papa e dixo: vos me cagaste. O digo, gracias, Sí, señor. O sea que un pouco imprevisible sí que é, non? Sí, hoxe estábamos escoitando xa moitos dos posibles candidatos que dicían que non me toque esta papeleta, non? Sí. Tamén, claro. Quería falar tamén do funeral, porque esta mesma mañá os reis confirmaban que sí que asistían a este funeral do Papa. Tamén sabemos que o goberno puxose en contacto co Partido Popular para convidalos a ir, confirmada tamén a asistencia de Núñez Feijóo, pero non así a de Pedro Sánchez, que no seu lugar manda a ministra Montero, o ministro Bolaños e tamén a Yolanda Díaz. Paula, como explicas isto? Bueno, Yolanda Díaz tiña unha boa relación co Papa, sempre o dixo, víronse, creo que foi en 2022, e o de Sánchez, a verdade é que creo que non temos coñecemento de cal é o motivo polo que non vai, non é xefe de Estado, pero non tería por que non ir por iso, porque, como comentábamos antes, non, no anterior, coa morte de Ratzinger, sí. Non, de Ratzinger non porque morreu despois, do Papa... No, do Papa Juan Pablo, cando estaba Zapatero e Mariano Rajoy. Exacto, que foron os dous, entendo que tamén foi daquela o rei. Bueno, non sei cal será a xenda de Sánchez, pero está ben, de todas formas, o xesto do goberno de chamar a oposición para que o líder da oposición vaya se o considera. Sí, unha cortesía que non se debería ter perdido en ningún momento. En calquera caso, non entendo que axenda pode ter o presidente do goberno para non poder asistir a un funeral dun xefe de Estado como é o Papa, non? Primeiro, que fale o presidente do goberno co líder da oposición, incluso que lle ofreza ir nesa delegación, eu creo que sería o lóxico, pero neste caso en todos. É dicir, o que parece alarmante que sexa noticia que o presidente do goberno chamou o líder da oposición para ofrecerlle ir nunha delegación para un evento de características internacionais, non? É dicir, me parece que é alarmante que sexa noticia iso. Mais alá deste tema, non? Creo que hai unha certa incoherencia no goberno co tema da Igrexa e co tema de non se pode ser a confesional ou defender un Estado laico como defende o Partido Socialista, cosa que eu estou, en fin, de acordo, non? Que sexa un Estado laico, como é, por exemplo, Francia, etc. E ao mesmo tempo decretar 3 días de luto oficial. É dicir, o vexo ben, pero o vexo tamén unha incoherencia por parte do goberno. Eu insisto, hai cousas que teñen que facerse ver o goberno porque se pode estar, digamos, nunca mellor dito, na igrexa tocando as campanas, replicando e ao mesmo tempo aí na propia igrexa, non? É dicir, non é compatible ambas cousas. Entón, vexo unha incoherencia que neste caso
entendo que ven máis a nivel de estrategia porque son conscientes de que unha parte dos seus votantes do PSOE tamén son católicos. É dicir, isto de ser católico non é unha cuestión de dereitas, tamén é unha cuestión de que hai moitos católicos de izquierdas e que votan o PSOE. O vexo moita estrategia política. Non tengo información, non sé si vosotros tenéis información, yo no la tengo. Esta información chegou esta mesma tarde, hai pouco menos de media hora. Lo que no tiene mucho sentido es que andemos especulando sobre algún tipo de razón de desmarque cuando hemos visto los pronunciamientos que hemos visto en los últimos días. Por no hablar ya del ministro de Presidencia y Justicia, que prácticamente se ha declarado fan total, y el propio presidente del gobierno, que ha hecho todo tipo de adhesiones, con lo cual, es más, y yo quiero subrayarlo, ha habido, yo creo que un nivel de pésame, un nivel de conexión por parte de los partidos de izquierda en España muy superior, desde luego, a los de los partidos de la derecha y ya no te digo la ultraderecha. Ayer Santiago Abascal despachó el tema con un tuit de 120 caracteres, pero es que la propia reacción ayer de Núñez Feijóo fue bastante tibia, hablando del Camino de Santiago y de que avalaba Español. Me pareció una reacción un poco, digamos, muy pobre. Cando se referiu aos medios, ayer me pareció una reacción muy pobre comparada con la reacción del gobierno por todos frentes y con los partidos más de izquierdas incluso que el del Partido Socialista. ¿No crees que eso es estrategia también de izquierda? Ya, pero digo que si hubiera una razón ideológica, Hugo, si hubiera una razón ideológica, no habrían hecho ayer eso. Estratégica, que é diferente. Agora, claro, o sea, todo o mundo asimila a figura do Papa, como falábamos antes, con unha figura progresista, pois entón eu creo que a nivel de estrategia, pois se queren acercar, digamos, a esa figura do Papa, insisto, asimilada co progresismo. Luis, pensas isto tamén? Isto de que o goberno está se chegando estes días aos partidos máis de esquerdas ao Papa Francisco que a resposta da Partido Popular ou de Vox foi máis tibia? É complicado o tema, porque claro, é que aí entra a doble vertiente do morto, non? Por un lado, é certo que tiña é que o ideario evangélico ten unha parte que é de esquerda, todo o apoio aos pobres, aos desheredados, eso é a ideoloxía que debería ter a esquerda, en teoría que ten, non? Pero despois hai unha parte do Papa Francisco que era o seu fincapé constante no que ele chamaba tamén a subcultura do descarte, que era a dignidade integral da persoa, sobre todo cando está máis indefensa. Isto dábase totalmente de fronte co aborto e ca eutanasia. Entón, toda a enxeñería social que fai o PSOE está totalmente nas antípodas do que predicaba o Papa Francisco. Entón, sí que hai unha congruencia de poñerse a camiseta de Francisco cando a médula do seu mensaxe pastoral estabas desmontando todo na outra línea, non? En canto a representación de España, eu creo que España queda sobradamente representada cos reis, que todo o mundo queda encantado, e se Sánchez non vai, pareceme hasta un rasgo de coherencia todo el, que el é manifestamente ateo, eu creo que hasta militante contra un pouco contra a Iglesia, está ben que non vaya. Vale, pois moi ben. Moi ben, bueno, temos que seguir con máis asuntos porque o pasamento do Papa sen dúbida é noticia desta semana, deste mes e posiblemente tamén do ano cando fagamos balance deste ano 2025, pero hoxe ocúpanos tamén outro asunto. Esta mesma mañá soubemos, por boca do propio presidente do goberno, que se vai incrementar o gasto en defensa ata un 2% do PIB neste ano 2025 con máis de 10.470.000 millóns de euros para esta causa. E vai pasar polo Congreso? Non, escoiten. Ese plan non vai pasar pola Cámara e mentres Pedro Sánchez estaba facendo ese aviso a varios medios de comunicación chegounos esta filtración que son as observacións formuladas por parte da vicepresidenta do Goberno sobre este plan. O único parágrafo é demoledor, solicita directamente que se retire do índice do Consello de Ministros este plan. Nova lea no SEO do Goberno, Yolanda Díaz desta volta rachou con todo con este comunicado. Bueno, non o comunicado, non as observacións. Sí, as observacións, o documento oficial. Logo matizan que o que lles preocupa máis ese 18,75% do gasto que o que corresponde, digamos, á compra de armamento. Sí. Que non o ven xustificado, que é incoherente, que é exorbitado e que, de logo, non se fixou unha política autónoma nin se fixo a análise que tiña que se facer.
O que chama moito a atención é a cantidade, a forma de acelerar, acelerou de todo, porque acelerou para chegar o presidente para chegar a cumbre da OTAN agora en xuño cos deberes feitos, e o certo é que sorprende, non? Que de repente teñan 10.470 millóns para poder dedicar a esta inversión. Creo que él justificaba que era parte dos Next Generation, tamén dos aforros que tiñamos, que eso sí que me chamou a atención, que tiñamos aforros. Aforros e partidas non executadas doutros ministerios, orzamentos, etc. A verdade é que aquí a esquerda ten en sí mesma xa un problema interno, porque Yolanda Díaz é dura, pero non foi tanto como o foi Esquerda Unida. O seu líder hoxe dixo que foi metido a última hora, que non se debateu, que non vai en liña co espírito do goberno. Enrique Santiago contradí a Sumar cando di que cada euro gastado en defensa non é un euro que vai á educación pública e, polo tanto, vai contra o escudo social, que é algo que Sumar di que non pasou porque eles estaban aí para que non se vera afectado todo o gasto social. Entón, si é unha nova pelea. Xa vimos o sello tamén a Podemos dicindo que os van ter en fronte e pedindo a xente que se movilice na rúa. Tamén o líder do PC pediu a xente que se movilice na rúa. Sí, quero que escoitemos precisamente a Podemos e tamén ao Partido Popular, porque hoxe todos en contra deste plan. Bueno, un argumentario que se coñece mentres o presidente está comparecendo. Podemos pedindo que a xente saia ás rúas e o Partido Popular preguntándose de onde saen eses cartos, como se vai facer, Hugo? 10.500 millóns sen aumentar o déficit, 10.500 millóns sen reducir o gasto social e 10.500 millóns sen presupostos. Que maravilla. É dicir, dende logo, estamos ante unha maniobra máxica de traspasar fondos de un lado para outro, que é unha cousa increíble. Esperemos que se vaya argumentando e coñecendo co paso do tempo, porque dende logo, insisto, é algo casi máxico a capacidade de mover 10.500 millóns entre partidas, unha cousa verdadeiramente increíble, non? Pero ao marxen diso, eu creo que xa o debate non ten que ser se é legal ou é ilegal isto, se pode facer ou non se pode facer, é unha cuestión de sistema, estamos nun sistema parlamentario, e como o seu propio nome indica, pois claro, é que o sistema ao final está todo, circula en base ao Parlamento, ao Congreso dos Deputados. Estamos ante, digamos, un aumento histórico do gasto en defensa, é dicir, aumentar, a chegar a este 2%, gastar, por lo tanto, 10.500 millóns, un gasto que, por tanto, vai a significar que os próximos gobernos, que seguramente é posible que non sexan de Pedro Sánchez, tamén estarán atados a este aumento do gasto en defensa. E insisto, isto xa non é unha cuestión de legalidade ou non. É dicir, posiblemente sexa legal o poda facer Sánchez e este perfecto e non haxa ninguna ilegalidade. É unha cuestión xa de sistema, que se está indo en contra de como está construído España. Insisto, é un sistema parlamentario, non é un sistema presidencialista, como é, por exemplo, Estados Unidos ou outros países. Entón, é unha cuestión de que se vai en contra da esencia e de como está construído, digamos, o sistema en España. Eu creo que un aumento histórico do gasto en defensa, 10.500 millóns de euros, nunca tan grande houve un investimento que vai a así en comprometer, defensa. ademais, aos próximos gobernos, e que por moito que sexa legal, ir en contra da esencia de como está construído o sistema español, e un sistema, insisto, parlamentario, claro. Javier. El sistema parlamentario no hay duda, Claro. Que la partida es histórica también, Claro. que viene comprometida de un gobierno del Partido Popular de 2014, de Mariano Rajoy, que no cumplió y que lo va a cumplir este gobierno, que efectivamente no necesita teóricamente, y según la Constitución, él lo ha referido en esa comparecencia, no necesita formalmente que sea aprobado por el Congreso, pero yo sí estoy de acuerdo contigo en que no era de más, y yo creo que además lo iba a sacar sin ningún problema, llevarlo al Congreso. Y voy ahí. No tenemos que obviar que el presidente del Gobierno en esa comparecencia ha dicho que lo va a explicar en el Congreso. Sí. Una cosa es que lo vaya a explicar, que está bien, solo faltaba, ¿no? Que no lo fuera a explicar, y otra cosa es que no lo lleve a una aprobación porque cree que no lo necesita. Una cosa es que no lo necesites formalmente y otra cosa que no lo necesites políticamente, ¿no? Y digo que lo sacaría porque, aunque tú estabas poniendo, María, y es así, el gobierno tiene auténticos problemas en su propia coalición, en sus socios de izquierdas,
pero yo he visto luego, por ejemplo, después de esa comparecencia sin preguntas de Cuca Gamarra, el Partido Popular ha suministrado una información diciendo que Feijóo le había dicho a los diplomáticos con los que había tenido hoy mismo una reunión que él se comprometía a hacer este tipo de inversión para llegar al 2% también este año. O sea, la misma tesis, por cierto, que viene de aquel acuerdo de Mariano Rajoy de Glasgow de 2014. Es decir, en el fondo del asunto, entre el Partido Popular y el PSOE no hay ninguna diferencia. No, si o Partido Popular tamén está a favor do aumento do gasto de defensa. Pero las formas son importantes, ¿no? Vivimos en una democracia parlamentaria, él va a ir al Congreso a explicarlo, no pasaba nada porque lo llevara, efectivamente, se iba a aprobar de cualquier manera. Claro, Luis, que opinión se merece todo isto e todo este totum revolutum desta mañá, protagonizada tamén pola aparición de Pedro Sánchez, que eu creo que ninguén agardábamos esta mañá despois da rolda de prensa do Consello de Ministros. Non podía soportar que lle collera o foco o Papa, non? 10.400 millóns é unha burrada de cartos. Galicia ten uns orzamentos de 13.000 millóns. País Vasco de 12.000, Aragón 8.000. É unha salvaxada de diñeiro. Entón, isto hai que leválo moi seriamente ao povo, ao público, non? A finais do mês pasado, a canciller, a ministra de Facenda de Inglaterra, do Reino Unido, Rachel Reeves, laborista, socialista como Sánchez, presenta unha subida e anuncia imos gastar o ano que ven 2.200 millóns de libras máis en defensa. Que fai esta señora? Colle e dille aos británicos, isto vai obrigar a que 3 millóns de familias de ingleses van a perder subvencións, porque non temos cartos para todos, e 50.000 rapaces ingleses van ser máis pobres ao final desta legislatura. Isto é decirlle a verdade a xente e tratar o público como adulto. Que fai este tipo movendo triles? Sae ali e falando de 10.000 millóns, pregúntalle un periodista... ¿El presidente del gobierno de España legítimo? ¿Es este tipo? Sí, ese. ¿Ah? Sae ali no, está bien saber con quién nos e hai un manejamos. periodista dos que fan preguntas, Este que tipo. queda. Como vai a ser o do 2.400 millóns? E o tipo, son 1.300 millóns que temos de unha cousa de ciberseguridade, son 1.700 que sobraronme de unhas axudas fiscais ás entidades locais cando o COVID, e o resto son uns aforros que teño e o ben que vai a economía porque temos a mellor economía do mundo. A tomar polo saco. Unha situación de telecomedia. É como se sabe un presidente económico. É unha cousa intolerable. Está chamándonos parvos a todos nós. De propina, un tipo que non gañou as eleccións, que está asumindo que non vai ter presupostos esta legislatura, que ten o país vendido aos separatistas, que minte máis que fala. Estamos en unha situación residual que necesita unhas eleccións e devolver ya pelota a xente. Penso, ahora si haberá xente que lle encante isto, que lle conten os millóns en falso e presenten todo así, non sei. Dos presupostos dos que falabas, quería tamén seguir falando, porque hoxe o Partido Popular presentou unha moción precisamente no Senado para instar o Goberno a que faga o que debe facer, a súa obriga constitucional, presentar eses presupostos. É un brinde ao sol? Servirá para algo? Non servirá para nada, pero o PP está no seu dereito de utilizar todas as canles legislativas que teña para poder poñer en riba da mesa as súas políticas e seguir coa estrategia de derribo e acoso contra o Goberno. É certo que o Goberno ten a obriga constitucional de presentar as contas, podería presentar un proxecto de orzamentos e leválo á Cámara Baixa, pero sería evidenciar que non ten os apoios necesarios neste momento. Estáse a votar ou votarase en poucos minutos precisamente esa moción, pero é certo que non vai a ningún lado. E máis, a esquerda, o Grupo Confederal da Esquerda propuxo neste exercicio de aquí cada quen propón unha cousa para poder ter o seu minuto de gloria, propuxo que unha emenda na que plantea que haxa un debate completo e realista que inclúa tamén o gasto en defensa, o contexto arancelario, as políticas de vivenda e tamén os investimentos sobre a dana en outras comunidades autónomas. Non se sabe todavía se a esquerda, porque o PP sí que aceptou a emenda, se a esquerda vai votar que sí ou non. De todas formas, pois é un exercicio de forza do PP, que está en todo o seu dereito, é unha forma de apretar un pouquiño ao Goberno. Bueno, a Constitución es que exixe a Pedro Sánchez presentar, digamos, os presupostos, é dicir, presentalos, non aprobalos. Aprobalos outra cousa diferente, eso non, evidentemente non o pode exixir a Constitución e non o exixe a Constitución, pero presentar, eu creo que é meridianamente clara. Fixadevos que a Constitución é bastante ambigua en tantas cuestións, pero precisamente neste caso eu creo que é explícita e clarísima que os presupostos se teñen que presentar antes de que, digamos, de que finalice, ou 3 meses antes de que finalice os vixentes. O cal, tería que haberlos presentado... Só un apuntamento. Sí.
Tomaron no PP tan en serio esta proposta que estaban as bancadas hoxe vacías no Senado. Bueno, eu que digo, insisto, que o Partido Popular, aquí sí que xa discrepo, é dicir, esa mesma mañá falaba cun vicesecretario do Partido Popular e lle preguntaba, pero vades a levar esta cuestión ao Tribunal Constitucional? Que o lógico, me decía, pero que vai facer o Tribunal Constitucional? Bueno, se poderá discrepar e criticar o Tribunal Constitucional, pero creo que hai que seguir os procedementos formais. É dicir, por moito que critiques que non se, digamos, que o goberno non presentou os presupostos como se xa a Constitución, bueno, pois o lógico é levar o goberno nesta cuestión ao Tribunal Constitucional e que diriman o Tribunal Constitucional. Pero, bueno, non creen no Tribunal Constitucional, pois non a levar. Pero, insisto, eu creo que hai que seguir os procedementos formais e o Partido Popular o que teria que facer neste caso como oposición é levar o goberno ao Tribunal Constitucional porque é unha cuestión que está incumplindo, eu creo que de forma flagrante, a Constitución. Eu creo que é evidente, insisto, porque é que non cabe duda. Hai cuestións de que pode caber máis ou menos a duda porque é ambigua a Constitución, efectivamente é así. Pero que neste caso hai un artigo, un punto, creo que o punto terceiro dun artigo da Constitución Española que o explicita textualmente que o goberno ten a obriga de presentar tres meses antes de que expiren os vigentes presentar os presupuestos ante o Congreso. A ver, ¿así? Antes de hablar de eso, yo sí quiero señalar, porque si no, no sería yo, que yo creo que se puede opinar de todo sin faltarle respeto al presidente del gobierno de un país. Yo creo que si yo llevo muchos años cubriendo presidentes del gobierno, no he visto nunca a Luis en la Moncloa con ningún presidente del gobierno. Yo he tenido la suerte de cubrir a muchos. Jamás le he llamado tipo a ningún presidente del gobierno de este país, que me parece una falta de respeto. Pero bueno, cada uno se retrata como quiere. Cada uno se retrata como quiere. Y luego, con respecto a los presupuestos, quiero decir que todo esto que estás diciendo, Hugo, que es así, se le ha planteado hoy abiertamente por varios compañeros, con mucho respeto, por cierto, al presidente del gobierno en la Moncloa, y él se ha escurrido del tema. Es evidente que el gobierno no tiene... nesa rolda de prensa do Consello de Ministros non respondeu. Para sacar los presupuestos de 2025. Yo creo que no los va a tener para 2026. Estos días hemos reflejado, y Paula ha informado mucho de ello, no solo por los problemas que tiene con Junts, que los tiene, sino que Podemos está cada vez más radicalizado. O sea, tiene auténticos problemas. Yo creo que va a tener problemas incluso para sacar unos presupuestos en esta legislatura. ¿Eso quiere decir que no se pueden hacer cosas? No. De hecho, ha pasado en el pasado. Ha habido épocas en las que no se han aprobado presupuestos, presentarse si se habían presentado. Yo creo que ahora él tiene es el argumento que ha intentado razonar esta mañana, de que si puede hacer todo esto y no presentarlos, no los presentará. Por alusións, Luis, tamén seguimos falando deste tema tamén. Sí. A meu ben querido compañeiro, eu agardo que, dada a súa amplia experiencia e bo tono cívico e humanitario, tamén eleve protestas cando Óscar Puente, por exemplo, chama fascista hediondo ao director do meu periódico, un ministro de España, ou cando chaman todo tipo de cousas aos xuíces en exercicio, etcétera, etcétera. Aí contamos co señor apoiando a toda esta xente. En relación ao que estábamos falando, o presidente do goberno dixo que a Constitución tampouco di exactamente que haya que aprobar os orzamentos, que non está tan claro. É certo que o capítulo seguinte fala da prórroga da Constitución. Os padres constituintes aí teñen unha pequena contradicción. Un lado din, hai que aprobarlo tal antes de que acabe tal, pero en caso de tal haberá unha prórroga. Entonces aí pode haber, en canto confiaran que Conde Pumpido vai poñer orden, bueno, é unha gran esperanza. Non vou a dicir nada de Conde Pumpido, que non quero ser amonestado. Eu creo que a Constitución, os que constituíron a Constitución, pues creo que foron claros. Punto antes, primeiro, presentalos. E se se presentan e non se aproban, que isto non hai obriga de aprobar os presupostos, evidentemente, porque eso non o pode exigir a Constitución, pues se prorrogan. Pero cabe presentarlos por primero. Perdidos. Claro, dando por perdidos que se presentan e non se aproban, pues entón se prorrogan. Vale, perfecto, eso está moi ben. Pero o que obriga a Constitución é a presentalos. Logo xa se aproba ou non se aproba é outra cuestión. E segundo, o tema do Tribunal Constitucional. Aquí hai cuestións que tamén son formais. Se ti estás todos os días como oposición ao Partido Popular, me refiro, dicindo que ten razón, dicindo está incumprindo o goberno a Constitución neste punto e ten que presentar os presupostos. Está dicindo o correcto, efectivamente, pero o formalismo o que leva é a que se leve o goberno ao Tribunal Constitucional.
por moito que teñas unha opinión máis ou menos do Tribunal Constitucional, pero que o formalismo implica, é dicir, isto de estar todo o día repetindo o mismo e non seguir o formalismo, que, insisto, como oposición, levar o goberno ao Tribunal Constitucional, pois eu non acabo de ver, a lo menos como estrategia, non? Logo, se o Tribunal Constitucional dictamina, eu creo que sería imposible que o Tribunal Constitucional dictaminara, digamos, unha resolución a favor do goberno no sentido de que está ben que non se presenten, porque, insisto, a Constitución é moi clara, Entón, me parecería moi difícil que digamos, se tivera a favor do goberno neste caso, o Tribunal Constitucional. Veña, imos continuar con máis temas, porque hoxe reuniuse o Consello Fiscal nunha data ben importante, porque íase nomear, a petición do Fiscal Xeral do Estado, o Fiscal da Sala de Delitos contra a Administración Pública. Ben, quen é esta persoa? Pois sería, por exemplo, a encargada de levar o caso, por exemplo, que atañe o Fiscal Xeral do Estado. A Asociación Maioritaria de Fiscais pedironlle ao Fiscal Xeral do Estado, a García Ortiz, que non se pronunciara sobre este asunto, que se inhibira de participar nel, pero finalmente non foi así. El votou e nomeou o seu. Non sei se parece moi edificante para a institución, para a Fiscalía, o que aconteceu hoxe. Podería terse apartado o Fiscal Xeral do Estado neste nomeamento. Dito cal, non está claro, ou iso é o que din os expertos, se dende a posición desta Fiscalia se pode impoñer criterio na causa do Supremo sobre García Ortiz. E ademais diso, os equipos están sen montar, iso é unha cousa que vai tardar meses. Polo tanto, pode ser, probablemente, cando todo o equipo xa este en marcha, o caso estea pechado. Podería pasar tamén. Que o caso do Fiscal Xeral do Estado vai se pechar xa... Non o sabemos, pero podería pasar. Entón, non é algo que afecte a unha cousa de mañá. Pero, bueno, dito isto, é certo que podería terse abstido, o pedían a maioría dos fiscais, o plantaron na votación, e non é, digamos, que un xesto democráticamente moi bonito. Xa. Casqueiro, 6 fiscais nin votaron. Sí, yo estoy bastante de acuerdo con lo que decía Paula. Es verdad que no es una justificación, ¿no?, lo que voy a decir, pero es verdad también que desde su nombramiento ha sido una figura muy cuestionada y muy perseguida y muy atacada y muy acosada por la oposición, pero yo también creo que al margen de eso, que es legítimo en un régimen democrático, aunque sea, digamos, una figura que teóricamente debería estar fuera del juego político, eso en España ahora mismo no existe, pero es verdad que él podría guardar las formas de otra manera, podría apartarse de determinados casos, en fin. Yo ya creo, sencillamente, que por el caso, no es el momento ni es el día, ¿no?, pero yo ya creo que por el caso de Isabel Díaz Ayuso y su imputación, y llegar incluso de manera insólita a tener que declarar ante el Tribunal Supremo, él debería de estar ya fuera de ese cargo. Luis, non sei que pensas ti. Eu creo que teria que ter marchado o día que o imputaron, porque se crea unha situación moi rara, non? Que o que está encargado de perseguir o delito está nun tribunal como o presunto delincuente, unha situación que en cualquiera democracia apártase a garda. O que fixo hoxe, para o gran público que non o entenda, é poñer un amigo del a levar o caso onde vai estar ele, unha cousa inaceptable, claro. Bueno, a Asociación de Fiscais, ademais de pospor esa votación, pedirle, por lo tanto, ao Fiscal Xeral do Estado que se abstivera ou que pospor esa votación, como estaba a dicir, tamén pedía que non se comprometera máis a imaxe da Fiscalía. Que eu creo que aquí tamén está outro punto fundamental. É dicir, aquí xa non é unha cuestión de votar ou non votar, de pospor ou non pospor, unha cuestión de que con esa votación se compromete, en palabras, insisto, de Asociación de Fiscais, que é a asociación mayoritaria, digamos, que representa ese Consello Fiscal, e, por tanto, a Fiscalía, pois pedía que non se comprometera máis a imaxe do Ministerio Público. Eu creo que esta é a clave de todo o asunto. Logo, ademais diso, pois hai que recordar, non?, que o novo fiscal de sala dos delitos contra a administración pública será o que teña que sentar criterio, digamos, desa sala da Fiscalía sobre o delito de revelación de secretos que está a investigar o Tribunal Supremo, que está a investigar ao fiscal xeral do Estado. Como vai a sentar criterio dunha forma, digamos, neutral sobre o seu superior, imparcial, ¿no?, sobre o seu superior, pero ademais sobre un superior cando este novo fiscal de sala, que se chama Emilio Sánchez Ullet, foi portavoz da Unión de Fiscais, a Unión Progresista de Fiscais, foi portavoz desa asociación, a que tamén estaba asociado no seu momento o fiscal xeral do Estado. É dicir, eu creo que hai unha evidencia, unha relación, digamos, de
pensamento ou de ideas, a lo menos, non? Porque estaban, insisto, os dous na mesma asociación de fiscais, na Unión Progresista de Fiscais, no seu momento. Eu creo, insisto, que non se pode dictar, digamos, o criterio dunha forma imparcial neste No, caso. totalmente. Imos continuar con crónica xudicial porque queda moi pouquiño tempo, pero quería que voltáramos a vista, quedáramos a vista atrás, porque en plena Semana Santa o xuiz Peinado desplazouse ata Moncloa para interrogar a Félix Bolaños durante máis de 2 horas, pero parece que o xuiz non quedou tranquilo porque anuncia un careo agora, non? Bueno, como xa veño defendendo nos últimos meses, eu creo que seguiremos vendo todo tipo de imputacións, novos chamamentos a declarar, etc., con tal de alongar a causa. De todo respeto a esas investigacións, pero creo que sempre vou lembrar que a orixe desta denuncia está baseada en recortes de prensa, foi unha denuncia do pseudosindicato Manos Limpias. Entón, creo que moitos dos elementos quedaron xa rebatidos, pero tamén opino que o xuiz sigue alongando a causa con un fin de destruir e ir contra o goberno. Ventoso, creo que non estabas moi de acordo. No, o mundo divídese entre persoas que pensan que é normal que unha muller sin título universitario teña unha cátedra extraordinaria do Complutense que pechou o rector co seu marido na Moncloa, que teña unha funcionaria da Moncloa traballando para ela, que o irmán do presidente estea enchufado nunha diputación a dedo, e os que pensan que isto é irregular e que está moi ben que mire o xuiz. Pero, bueno, para gustos hai cores. Javier. No, a ver, yo... Perdón, porque estou quedándose en voz. Mira, no. A ver, es que hay que matizar mucho las cosas, ¿no? Yo aquí diferenciaría los casos, pero si estamos hablando de este caso y del juez Peinado, bueno, yo quiero ver a dónde llega esta situación, pero la información que yo tengo, y es información muy directa, es que el propio juez no solo es que esté, digamos, con una fijación, una obsesión con este caso, por llevarlo adelante como sea y de cualquier manera, es que incluso, fíjate, hasta ahí puede parecer anecdótico, pero a mí me parece que es revelador de hasta qué punto está con esta obsesión por intentar llevar este caso adelante como sea, ¿no? Cuando pidió ir a tomarle declaración a la Moncloa la semana pasada al ministro de Justicia, Presidencia y Relaciones con las Cortes, porque si tenía algo que ver con este nombramiento, el juez exigió que se le pusiera un coche a disposición, que se le pusieran escoltas en ese coche a disposición, que en el coche a disposición se pusieran sirenas para que pudiera entrar sin ningún problema y desplazarse por Madrid pues como con la autoridad que él cree que tiene. Luego, al llegar allí, se retardó casi 1 hora, 40 y tantos minutos, hasta que encontraron una tarima para que el juez pudiera estar por encima del ministro en su situación. A mí todos estos datos que me parecen, que podrían parecer anecdóticos en una situación normal, por el tipo de declaración, por la información que me ha llegado, por el tipo de declaración e interrogatorio que efectuó, insisto, me parece que hay una auténtica fijación por intentar encontrar una causa en este tema. Y decía Luis antes que el mundo se divide de esa manera, y es verdad que puede haber gente que no encuentre justificación en que la mujer del presidente tenga a alguien para ayudarle. Lo que pasa es que entonces tendríamos que retrotraernos a otros presidentes del gobierno que han tenido ayudantes en la Moncloa, porque yo he conocido unos cuantos. Claro, tengo la ventaja de que he tenido la suerte y el orgullo de poder cubrir a bastantes presidentes del gobierno y he conocido unos cuantos de estos asistentes, asistentas, ayudantes, colaboradores de todo tipo, ¿no? Y yo creo, fíjate, y yo me voy a mojar más. Yo creo que España se puede permitir que la mujer de un presidente del gobierno tenga a alguien para el que eche una mano. Dicho esto, hay que tener mucho cuidado para qué te echa una mano, ¿no? Hay determinados actos que pueden tener todo el sentido, hay cosas que te tienes que desplazar, preparar discursos, determinadas agendas, etcétera, etcétera. Si tú utilizas todo eso para hacer negocios desde la Moncloa, que es la acusación que se hace, me parecería fatal, pero eso no está probado. Bueno, eu creo que o xuiz Peinado non está prevaricando, máis que nada porque ten a autorización, ou ten o aval, mellor dito, non, de instancias judiciais superiores, o Tribunal Superior de Justicia de Madrid, a Audiencia de Madrid, eso para comezar. Tamén digo que nestes meses, todos estes meses que leva a investigación, eu creo que non hai avances.
creo que non avances sustantivos por parte do xuíz Peinado. Creo que esa é a realidade, non? Entón, se pode estar non prevaricando, se pode ser legal esa investigación, pero creo que a investigación non está dando máis de sí. máis de sí, non hai, eu creo que avances sustantivos importantes en todo este tempo. Segundo, non entendo por que se cita a Félix Bolaños cando realmente o xefe de Cristina Álvarez, o que contratou, digamos, a Cristina Álvarez, ou de quen dependía de Cristina Álvarez, era de Óscar López, no seu momento xefe de gabinete, digamos, de presidencia do goberno, porque estaba adscrita a presidencia do goberno. Non era xefe Bolaños de Cristina Álvarez, asesora de Begoña Gómez. Entón, non entendo moi ben tampouco por que se citou a Félix Bolaños e non a Óscar López. Eso para comezar. E logo, remato, o tema do presunto delito de malversación, que era, digamos, o que se investigaba nese día, coa citación de Bolaños, etc. Eu creo que non tengo un pase, non sei se é legal ou ilegal, pero non tengo un pase que asesora de Begoña Gómez, que efectivamente todos os presidentes do goberno, todas as parellas, os presidentes do goberno tiveron asesores, asesoras, perfecto, pero non tengo un pase que a asesora de Begoña Gómez use o correo corporativo da Moncloa para pedirlle que manteña, digamos, financiamento un patrocinador da cátedra de Begoña Gómez, firmado membrete presidencia do goberno. Non ten un pase, é unha cuestión absolutamente privada e non ten un pase que se usen recursos da Moncloa, que, insisto, non sei se é malversación ou non, se é legal ou ilegal, eso dende logo non o sei, pero creo que, alo menos, é un error absoluto o que se fixo. Tamén é certo que para que haxa malversación ten que haber unha motivación explícita de malversar. Eu non creo que tiveran, digamos, esa motivación de malversar, de usar fondos públicos ou que foran conscientes delo. O que creo que, dende logo, non sei se delito ou non, pero dende logo que é seguro, é un error absoluto o que fixo Cristina Álvarez como asesora de Begoña Gómez con ese correo, con ese mail, con asuntos privados. Erro ou delito, Luís? Delito veremos, pero o caso de nepotismo pareceme clarísimo por unha razón sinxela. Todos temos amigos, coñecidos, familiares que teñen un pequeno título tipo curso CCDC de guitarra por aí en algún lado, e a ninguén o chaman a ofrecerlle unha cátedra extraordinaria a Moncloa, ninguén ten a todas as empresas de España traballando para ela, ninguén ten unha asesora da Moncloa traballando para o negocio privado xunto a ela, ninguén recibe na súa casa ao rector da Complutense chamado polo seu marido para que axude. É un caso de nepotismo clarísimo por parte do presidente do goberno que enchufa a familia en Badaxoz, en Madrid. Falaremos de Badaxoz porque ese acareo vai acontecer o día 14 de maio entre o número 2 de Félix Bolaños e a asesora de Moncloa. Disculpen. Antes Badaxoz o venres, non? Bueno, pois sí. Esta actualidade é bastante movida para a familia do presidente. Este é un caso distinto, que haberá que investigar como todos os casos, o que, na miña opinión, non se pode alongar os procedementos xudiciais cando os indicios se van descartando. No caso de Begoña Gómez, eu xa o defendín tamén en algunha ocasión, creo que é moi importante regular a figura da parella do presidente do goberno para que de aquí en adiante non se produzan as mesmas situacións que estamos vendo estes meses. Logo tamén, precisamente, hai que destacar que coa modificación do delito de malversación, quero recordar que foi en decembro do ano 2022, pois añadiu ese ánimo de lucro, é dicir, para que haxa malversación ten que haber tamén ese ánimo de lucro. Cousa que neste caso, no caso de Begoña Gómez, parece que non está acreditado. É dicir, hubo un correo, efectivamente, usando recursos da Moncloa, firmado o presidente do goberno, un error, insisto, non sei se delito ou non, como decía antes, un error absoluto, pero parece que non hai un ánimo de lucro, é dicir, que non se levaron diñeiro ao bolsillo, que non se lucraron con ese correo, non? Entón, insisto, me parece moi difícil que finalmente sexa condenada ou que se chegue tan sequera ao xuicio oral, non? A Begoña Gómez por un delito de malversación, hai outros delitos que están investigando, pero de logo o da semana pasada era o delito de malversación que se estaba investigando. Me parece moi difícil, insisto, porque hubo esa modificación antes de que comezara o caso de Begoña Gómez, que o caso de Begoña Gómez comezou no ano 2024, pero xa no ano 2022 hubo ese cambio de delito de malversación e señadiuse concepto de ánimo de lucro, que creo que neste caso non hai ánimo de lucro, parece. Entón, me parece moi complexo que se acabe condenando a Begoña Gómez por un delito de malversación. En todo caso, insisto, haxa ou non haxa delito, eu creo que non ten un pase injustificable que se use recursos da Moncloa para cuestións absolutamente privadas. O venres declara o irmán de Pedro Sánchez e tamén declara un aspirante que asegura que
que sabían que esa plaza estaba amañada para o irmán do presidente, dixo, non? A ver, este caso empezó de una manera, con muy pocos indicios, con muy pocas pruebas. Ahora hemos sabido con el tiempo que había 11 concursantes que habían comparecido también para eso, sí, que durante el proceso y posterior al proceso, solo ahora cuando se ha conocido esta situación y estas imputaciones al hermano del presidente del gobierno, no presentaron ningún tipo de recurso ante el concurso que se había efectuado. Pero, sin embargo, yo sí veo que ahí hay un trabajo por parte de la juez me parece que es de Mérida, como más serio, desde luego alejado del foco mediático, sin extravagancias, yendo a contrastar determinadas pruebas. Hay algunos puntos, especialmente por parte del hermano, en donde con mails, con intentar contratar incluso la vivienda en la que iba a vivir antes de que se le diera la plaza. Bueno, hay sospechas de que ahí ha podido haber algo, ¿no? Yo sí quiero matizar que, bueno, que en ese caso la juez me ha ido convenciendo con el tiempo mucho más que, por ejemplo, lo contrario de lo del juez Peinado, ¿no? Que podemos hablar de muchas cosas y efectivamente a lo mejor yo creo que podría estar de acuerdo con Hugo en que hay algunos comportamientos y algunas actitudes, incluso la carta que se manda desde Moncloa con la recomendación que se mandó desde otras instituciones, como el Ayuntamiento de Madrid, donde está el Partido Popular y otras, 30 y tantas instituciones mandaron la misma carta, pero yo no creo que la mujer del presidente del gobierno debiera de mandar una carta como esa. De ahí a decir que ha habido nepotismo, vamos a esperar a lo que dice el juez, porque la realidad hasta ahora es que no se ha comprobado, por supuesto, ningún enriquecimiento, ningún aumento del patrimonio personal, nada de nada. Incluso cuando se le ha querido señalar con el tema del rescate a Aeroeuropa, ha salido Aeroeuropa, ha salido Europa, ha salido todo el mundo para decir que la línea fue rescatada con una serie de planes que estaban en ejercicio en España, como ha habido el mismo rescate para otras compañías aéreas europeas. Que agardas da declaración do irmán de Pedro Sánchez despois de saber, sobre todo, como foi a primeira, que dende logo chamou a atención. Algo psicodélico, non? Despois aquilo que non lembraba onde traballaba, cual tampouco era doado porque non ia nunca. Entonces, non, o caso do irmán, home, eu creo que se lle fai pouco caso. A mí, non sei o comité aquí en outro sitio, e se estivera o vello Mariano gobernando, aparecera un irmán traballando na Diputación de Pontevedra de músico despois de vir de San Petersburgo, tributara en Portugal, non fora traballo, aquí caían as columnas do tempo, isto dase como unha cousa, está aí, non pasa nada. É outro caso de nepotismo presidente de goberno que xa deu o primeiro aviso cando saiu un programa en Telecinco dicindo o meu mellor amigo, carnicero, arquitecto, está en Estados Unidos porque non encontra traballo. Hai que arranxar isto do bo de Iñaki. Acto seguido, lle que era un posto na administración a medida, o tal Iñaki o trae para España. Estos son os casos de nepotismo que en Inglaterra, Alemania, tal, vai o presidente do goberno para fora no día, vamos. Pero aquí da igual. Aquí todo é que non goberna a dereita, que non goberna a esquerda, e dá o mesmo que pase. Que agardas desa declaración, Paula? Bueno, non teño nin idea dese, a verdade, dese esclarecer algo ou non, ou se terá un relato máis coherente da primeira vez. É certo que todas estas cousas de non, xa buscaba aloxamento antes de, porque daba por feito que ia a traballar, bueno, hai indicios que non pintan ben. Non pintan ben, pero, bueno, haberá que ver tamén o que di a outra persoa que es aspirante, outra das aspirantes que estaban nos... Quedanos un último caso por tratar, o caso Coldo, porque esta mesma semana o ministro Puente vai ir ao Senado a comparecer dentro da comisión de investigación. Lea asegurada, supoño. Bueno, sobre todo, espero que explique por que esa auditoría, non digo que o ministro Óscar Puente este relacionado co caso Coldo, porque non hai un tipo de inicio, pero que sí que nos ten que explicar por que unha auditoría encargada por el mesmo, que ensalzou el mesmo, que dixo públicamente que non encontrou ningún tipo de irregularidade na contratación de Jessica. Isto dixo públicamente, o ministro Óscar Puente. Como pode ser que agora vexamos todo o que se está a coñecer, non? É dicir, que houve unha irregularidade na contratación de Jessica, unha irregularidade clarísima e evidente. Como terá que explicar, porque entendo que a auditoría ademais costará recursos públicos tamén, é dicir, se terá que pagar, se puso en marcha, é dicir, nos ten que explicar como pode ser que unha auditoría interna non descubrirá unha irregularidade que agora se está a coñecer, unha irregularidade palmaria, unha irregularidade evidente na contratación pública de Jessica Rodríguez. Insisto, non digo que este relacionado o ministro Óscar Puente co caso Coldo, porque efectivamente non hai ningún tipo de indicio que así o diga, pero que sí que digo que puxo en marcha unha auditoría interna que ademais ensalzou e dixo públicamente que iso está todo perfecto,
e que logo vemos que todo o contrario. Decir, eu creo que aquí, vamos, terá que explicar por que unha editorial non consigue ver iso. Javier, A ver... breve apuntamento sobre isto, porfa. Ya, es que quiero decir que iba a irme por otro lado, pero digo que tú decías que sí va a haber leña, seguro que va a haber leña, no tengamos ninguna duda de ello, porque además no solo no la elude, sino que la busca, la fomenta, lo hemos visto estos últimos días en el caso de la Comunidad de Madrid. Dicho esto, sí, con titulares mínimos, a mí me parece que yo, que no estoy en contra de las comisiones de investigación, en el caso del PP y del Senado, me parece que la están convirtiendo en un show lamentable. Bueno, seguiremos falando de todo isto, quedamos sen tempo. Moitísimas grazas por estar aí, moitas grazas aos nosos convidados. Desculpen porque os xornalistas ás veces tamén quedamos sen voz. Isto é Conexión Galicia, son María Cheda e vémonos todos os martes.